Grupo autor da proposición non de lei, señora Paz. Grazas, señor presidente. Eu agradezollo moito á señora Prado que lera íntegramente a parte resolutiva da nosa iniciativa, porque así, por fin, todos os deputados e deputadas saben o que imos votar. Saben que nos propoñemos que se vote, que se rescate para a prestación pública un servizo que, como demostran os datos, por exemplo, o Parque de Silleda, que é o único público, costa en torno aos 800.000 euros ao ano, e calquera dos outros parques en torno a 1.200.000 euros ao ano. Así que, señores austeros, votende as contas. E claro, efectivamente, preguntaba a señora Prado cales serán os intereses que ten a Xunta con a tutenia. Seguramente son intereses en B, verdad, señora Prado? Es verdad que igual son en B, en forma de regalos de la hostia tamén, non? E claro, tamén me alegro de que a señora Prado diga, alégrome moito de que a señora Prado diga e conte aquí todo o que ten que ver coa aprobación do convenio, porque efectivamente nos mantemos que a Xunta siga intermediando para que haxa ese convenio, porque hai xa máis unha semana, 8 días concretamente, o señor Villanueva xa veu aquí a este Parlamento a decir que estaba prácticamente firmado. Ou pensa que nós somos parvos? E vostede ven aquí agora e dice que está encamiñado. Tamén vostede está encamiñada para o Tribunal Superior de Xustiza e máis ainda sigue aquí, señora Prado, e máis ainda sigue aquí. Miren, e finalmente eu e o Bloque Nacionalista Galego sí que cremos que a Xunta ten que velar polos dereitos dos traballadores. Ou é que vostedes non teñen nada que decir de que aquí unha empresa que chupa todos os anos centos de miles de euros de cartos públicos despida a dos traballadores para castigalos, que a semana seguinte teña que rectificar e recoñecer que era un despido que iba máis alá do disciplinario, que era un castigo por terse mobilizado, e que aínda así lle impoña 2 meses de sanción de emprego e soldo por unha neglixencia. Señores e señoras deputadas, imixínense que a calquera de nós nos suspenden de soldo por neglixencia, por calquera das neglixencias que cometemos. A maioría nin comeríamos. Así que algo de sensibilidade e, sobre todo, algo de responsabilidade, porque, mire, ademais de todo, ademais do que lin antes, a lei tamén di que a Xunta ten entre as súas competencias requerir ás demais administracións públicas, entidades públicas e privadas e aos particulares da colaboración necesaria para cumplir todo o disposto nesta lei. Así que xa está ben de que a Xunta se escaquee e que trate este asunto como se fora a mercería da esquina. Máis nada, moitas grazas.